Pontevedra recibirá fondos europeos para potenciar destinos turísticos sostibles. A capital é a única das grandes cidades galegas incluída nesta convocatoria, na que ademais conseguiu unha das puntuacións máis altas co seu proxecto. Ou evolucionar o modelo de cidade, empatar o modelo de cidade que ten Pontevedra con algo que, bueno, pues que temos pendente, non? Que é convertir a Pontevedra nun destino turístico sostible, como dicía hai un momento, non? Incorporar, por tanto, esa dimensión turística ao modelo de cidade e, sobre todo, aproveitar un potencial que ten Pontevedra, que convertir a Pontevedra no referente do turismo urbano, verde e sostible. No seu plan, o Concello propón varias medidas como a apertura do río Gafos, a creación de sendas peonís ata os parques forestais ou recuperar os xardíns de Santa Clara. Pero, segundo Puentes, a actuación prioritaria será a construción dunha vía verde entre a estación de Pontevedra e o Concello de Barro. Esa prolongación da vía verde que agora mesmo remata en Portas, que vai de Vila García a Portas e que nós queremos estender desde Portas hasta a estación de Pontevedra para no futuro conectala coa que poda ir de Pontevedra a Arcade cando se decida o futuro da vía bella do ferrocarril. No caso noso concreto, estamos falando do treito de Pontevedra, do término municipal de Pontevedra, por tanto, da estación de ferrocarril hasta o límite co Concello de Barro. Outro eixo do plan é o fomento do turismo e o apoio á hostalería. Aquí apostan por instalar toldos que absorban o dióxido de carbono das calefaccións das terrazas ou a creación dun observatorio turístico. Tamén dar un impulso ao proxecto Pontevedra Capital Gastro. Estamos a traballar dentro da Consellería de Promoción Económica e Turismo e potenciar Pontevedra como unha cidade capital, unha cidade que ten que ser dentro de Galicia o xerme de unha cidade con turismo gastronómico, ser capital do turismo gastronómico. Queda por saber cantos cartos recibirá exactamente o proxecto, algo que decidirán o Goberno do Estado e a Xunta de Galicia. O Goberno autonómico propón unha achega de 2 millóns de euros dos 5 que solicitaba o Concello. Que supón estas axudas? Bueno, supoñen primeiro que Europa pensa en Pontevedra e Pontevedra pensa en Europa como un mercado turístico no que xa estamos, pero que temos que estar moito máis. Galicia recibirá un total de 14,6 millóns de euros.